Aqueles que se pasen polos xardíns Valle Inclán da Pobra esta fin de semana atoparánse cunha exposición diferente. Baixo título feminista, esta mostra, organizada pola Concellería de Igualdade, busca facer ben visible a fonda desigualdade de xéneros que existe na sociedade, gráficos que amosan a fenda salarial ou estatísticas que evidencian quen asume o peso principal da conciliación. Son só algunhas pinceladas desta mostra que busca remover conciencias e plantexar unha reflexión que permita avanzar cara a unha sociedade baseada na corresponsabilidade de xéneros. Examinaremos a través de gráficos, imaxes, mensaxes e frases a situación da violencia de xénero, o seu concepto, formas da violencia, o ciclo da violencia, recursos a disposición das mulleres, a consecuencia da violencia de xénero nos fillos e fillas, medidas de prevención, cartéis de campañas publicitarias contra a violencia de xénero. En outras das áreas que vamos a tocar vai a ser a igualdade, conciliación e corresponsabilidade, traballo e fenda salarial. Veremos gráficos moi curiosos que nos farán reflexionar sobre a situación das mulleres. A exposición complementarase cunha escolma de 24 fotografías de mulleres esquecidas pola historia, a pesar do seu importante papel en diversos campos como a ciencia, a tecnoloxía ou a loita contra a desigualdade. Son 24 as fotografías de mulleres a todo color que estarán á vista de todo o mundo. Mulleres que deron un paso por mellorar pois a convivencia, que buscaron que as mulleres tiveramos, polo menos no papel, os mesmos dereitos que os homes e que, ademais, deron pasos axidantados no que respecta á tecnoloxía, a comunicación, a investigación. A mostra, que permanecerá aberta o sábado e o domingo en horario de 12 a 2 e de 7:30 a 9:30, conta coa participación da Asociación de Amas de Casa da Pobra, Mulleres en Acción e a Asociación contra o Cancro.